¡Pay de baile! ¡Comenzamos! ¡Muñeira! ¡Cambiamos de paella! ¡Volvemos, Cafoliada en Monte Caldelas! ¡Adiante! Llegamos ahora a último tramo, agarrado, dedicado a Carmela de Sofá, que nos visitó esta noche a Sons Ceganos, lo que ganda ahí. Esta última iba dedicada a Carmela de Sofán, que esta tarde estivo no quen anda aí, veo hasta aquí para coñecer 100 anos, Carmela. Así que con todo cariño para ela. Muy ben, hasta aquí o concurso. Agora ven o xurado, a ver que opina. E puntuación para cada unha das parellas. Que teñen 10 minutos entre todo. Como moi, menos de 10 minutos. Entón... Menos de 10 cada un. Menos de... No, como de cada un. Ah... O programa ten que acabar hoxe, eh? Bueno, hoxe non, sí, que sí. Empezamos mañá. Bueno, ides ir un a un, Mondra, empezamos por ti. E empezamos, voides falar das dúas parellas, podedes interrumpirvos, pero por favor, ide respetando o turno de cada un de vos, ainda que vos interrumpades. Pero é unha contradición. Non, xa sí que é unha contradición, pero vos sodes artistas e sabedes como facer iso. Vale, vale, vale. Sutileza, sutileza. Vale, vale.
Bueno, Montra, vamos a la foliada bueno, con Reboliños. En primer lugar, moitísimos parabéns. Muy bonito veros bailar a todas. Comezo polas foliadas, entón. Por foliada en Ponte Caldelas, son Anxo e Nayara. Gustoume moito o vosso xeito de propoñer puntos. Son puntos moi lindos, comunicadesvos moi ben entre vós. Gustaríame, iso sí, que de algún xeito vos propuxésedes, non? En algún momento, que non fose algo tan pactado, tal vez, non? Pero bueno, é a vosa proposta, estivo moi ben executada. No caso de Reboliños, tamén unha proposta técnicamente moi linda. Puntos de dificultade tamén. Moi bonito tamén a vosa comunicación entre a parella, que eu valoro moito iso. Moi bonito tamén o xeito de coller os puntos, non? De como os propoñedes entre vós. Así que, bueno, parabéns ás dúas parellas. Moi ben, falou Mondra e falou ben. Bueno, as votacións dámolas agora ou dámolas todas xuntas? A ver, bueno, entón, primeira votación, entón, para por Mondra, que vota por foliada. Eu falei das dúas xa, sen querer. Bueno, pero non te preocupes. Bueno, vamos por pois foliada. Entón, votamos aí. A ver, pola foliada en Ponte Caldelas. Foliada, aí estamos. Un 7. Vai unha puntuación de 7 puntos polo momento. Sete puntos. Damoslle volta e entón coñeceremos bueno, a tua votación. Anos, Sete anos, sete puntos. 16 anos. Mondra, ahora quitamos este, por favor, e damoslle a puntuación para Reboliños. Eu tamén. Atención, sí, por favor. Todo xunto. Atención, porque esta é a puntuación que vai emitir Mondra. Sete puntos foron para os amigos de Ponte Caldelas. Pois para Reboliños. Puntos van para Reboliños. Reboliños, nove puntos. Bueno, moi ben. Moi ben. Hai que ir acordándose deses puntos. Dirección, ide inventando, apuntando puntada, o 7 e 9. Bueno, vamos con a niña. Unha cosa que non lle dicen a Mondra, disculpa Mondra, si vos que sodes auténticos mestres, pues, sodes mestres, tedes que sair aquí ao escenario a decir, mira, que fixese este punto así, asau, asau, vos pues levantades e facedelo. Pois pues eu, gracias, con por, liberdade. Gracias por darme permiso, porque con foliada de Ponte Caldelas veume a cabeza unha veciña de Brión, Amalia, si me estás vendo, un bico moi grande, para ela, que claro. Sempre dicía, ai, que a xente de hoxe non sabe bailar porque non levanta os pés do chan. Eu, Amalia, como home, como que... Pero eso dijo eu, como é? Bueno, pois Amalia díxome que elas... A niña nos fai unha demostración, moi ben, moi ben. Non bailaban o adiante atrás. Non, que é unha proposta que se repite moito, senón ela facía... Podemos fazer aquí, que nos chamemos mellor. Sí. Chamaba yo tas, tas, tas. Tas, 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 que foi o punto que votaxe des vos. Entón acordeime da Amalia e dixen, seguro que esta parella xa Amalia lle pon un 10, porque levantaron os pés e fixaron unha proposta distinta propia da zona de Brión, hai de dicir. Ai, dali, dali, moi ben, moi ben. Moi ben. Tas, tas, tas. Vale, a mellor noutra zona chaman yo test, test, test. En Brión é o tas, tas, tas. Tus, tus, tis, tis. Vale, entón, moitos parabéns, foi super chula a proposta que fixeche, sobre todo porque tedes 16 anos, que sodes uns pipiolos, a mí non se me ocorrería nin de broma vir aquí con 16 anos. Vale, está moi valiente. 16 anos é cando tes a forza toda. Bueno, pero era de forza en grupo, non en parella. Bueno, é con máis tamén se ten, ou queres dicir algo, ti xa non tens forza, non? No, con 16 te la forza e despois te lo enxeño. Ai, debe ser. Venga, venga, bueno, a veteraría. Moi ben, está ben. Vamos sí, quería decirle así unha pousinha a Anxo que teña cuidado co seu brazo dereito. Que che vai un pouco, non sei se a mellor pode ser que teñas unha lesión ou algo que a veces pode ser, pero que estás un pouco así en plan como se te frotara o ollo. Moi ben, moi ben, moi ben. Cuidado aí. A mellor era así. Perfecto. Ahí está, igual de verdad. Eso, ahí bueno, xa. ¿Queres algo más de foliada o puntuamos a foliada? Puntúo, xa. Pues veña, dale a foliada. Es que veño moi descansada das vacacións, con... así que voy a dar un 10. ¡Oh! Muy bien, ahora damos ya vuelta. O tas, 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 veo fuerte. ¡Hombre! Escoitamos primeiro a túa opinión de Reboliños e logo a puntuación. Reboliños foi unha proposta distinta. Vese que sodes máis maiores, non sei cantos anos tedes ou canto tempo levades bailando. 20, ai, sodes uns pipioliños tamén. Bueno, pero son máis vellos que os demais. Justoume moito que fixaxedes un cambio de roles, porque empezou el sacando punto.
pero despois levou ela a proposta, ainda que despois volvechedes a Elxo. Xaxedes niso tamén. Non oes, ben, que vexo que te rimas. Non, non, pero tú... Eu se si queres falo máis alto. Todo a ver se si me entra na cabeza. É que o que ten xente maior. Todo a ver se si me entra na cabeza. Dalle, dalle. Pois cambiaxedes a proposta, despois levaches ti o mando, el... Neste estereotipo de que ela baile cos brazos abaixo, el tamén o tomou, xojaxedes un pouco con el, estuvo ben xojado, porque a verdad que non mo esperaba. Así que moitos parabéns. Vale. Puntos logo nada máis que decir. Para os amigos Reboliños. Pois outro Domínio. Vez. Aí estamos. Aí quedame fácil. Claro, a moda vai me costar. A ver, ti estás máis cansado. Bueno, bueno, vexo un verán máis duro e veño descansada. Atención, está ben. Carallo, pa ti, pa mi descansada. A tua prudencia boa, porque depois van chegar días que dirá a niña, ui, isto es que ven bailar. Bueno, pero a ver, a mí rápido me ven o curso en Ribe. A mellor, si teño que vir máis pa diante, xa non estou tan contenta. Xurxo Fernández opina e vota en primeiro lugar sobre... Os de Ponte Caldelas, foliada. Foliada de Ponte Caldelas. A mí gustaronme moito. Teño que falar en primeiro lugar que teño apuntado o tas, tas, tas. Moi ben, e ti como lle chamas? Eu chamo Rebotadico de Tordoia. Ai, que finura. Ai, non che gusta tanto. Rebotadico de Tordoia. Pois non, xa, é o tas, tas, tas de Brión. Bueno, pois o tas, tas, tas de Brión tamén. Rebotadito. Rebotadito, vas marchar. Bon, ben, deixame a min, que agora me toca a min falar. Perdón, perdón. A xente maior hai que respetala. Moi ben, Rebotadico, porque a veces se simplifica nun tas, e non se deixan dous tases. Tas. Sempre mellor tres tasas que unha. Tres xa non che cadran no punto. Tres tasas. No, que son dous. Ta, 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 ta. Como era o ta? Faime tío. Faime de los dous. A ver, con tres tasas... Ven pa cá, ven pa cá. Vamos a hacer o ta, ta, ta. O de Brión e o de Tordoia. A ver, como é? Como era o de ta, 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 ta. O tas, tas, tas de Tordoia levantamos máis la perna. Tas, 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 tas. Dai, dai ti. Tas, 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 tas. Aí, ó, aí. Levanto ou non levanto, carallo? Unha chispa. Tas, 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 tas. Hai que ter perna. Fai o cas, fai o cas. Moi ben, moi ben, moi ben. Pero fai eu, Aquí non se trata de gañar. É lo que viñemos, se non é gañar. Home, sí. Bueno, justoume co ver os dous tastas, porque moitas veces se simplifica nun. Entón, isto gustoume moito. Tamén gustoume moito ver que preparastes o evento de hoxe, que non foi unha cousa azar. En contra do que dixo Mondra, que dixo valoro que se solte. Bueno, pero tamén que o traes preparadiño da casa, tamén mola. E que xuntedes... A parte, digamos, máis trádico a coreográfica, porque cando bailastes a Jota, non bailastes de espello ao principio, que bailastes un pouco cruzado, que é máis coreográfico. Entón me gustou que xuntar esas dúas cousas, así que... Moito entende esta xente. Moi ben, gustaste. Moi ben, Xurxo. A ver, logo, puntos. Dalle puntos. Teño que apañar os puntos. Sí, dalle puntos a Foliada en Ponte Caldelas. Alabou, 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 alabou. A ver, a ver. E a miña votación é... Esa niña, prudencia, prudencia. Sete puntos. Está moi ben, está moi ben. Sete puntos que van para Ponte Caldelas. Vale. E agora vámonos para Reboliños, opinión e puntuación. E vamos para Reboliños. Reboliños do Miño gustoume moito a vosa complicidade. Pero... Porque se ve que aí hai chicha detrás. Que hai horas de baile en conxunto. Ai, pensei que dixías que había chicha de... Non, horas de baile en conxunto, porque eso se transmite. Bueno, despois o resto, ou si ou non. Esa, si ou non. Hai chicha. Teño que poñer un pero, que tamén é unha dificultade do programa, é unha cousa que complica moito o xalloso no programa. Aí vai a bronca. A ver. Sí. Porque os bailes teñen unhas partes. Unhas partes. Nunha bailas o punto, noutro fala a volta... Pero ti cambias un de che cadra e os rapaces pois teñen que cambiar tamén. O concurso é así. Un de cadra e a veces teñen que facer a volta no punto porque ti lles mandas cambiar nun sitio que tal. Está, pero Gallo demostran... leva aí o milímetro segundos que le está mirando por reloxo. Demostran a súa... Claro. A súa habilidade. Bueno, a veces non cadran esas partes. Correcto, entonces, efectivamente, sí. Iso é un detrimento pa vos, pero eu entendo que non é culpa vosa, que é culpa de Xalloso. Exactamente. Pero o Xalloso non se lle poden restar os puntos. E hai o que restar a vos. Despois gustoume moito na jota que me recordaron a esas jotas cruzadas de Tomiño
Me pareceu moi acertado pola vosa procedencia meter eses punticos. Gustastesme moito, xa vos dixen que a complicidade é absoluta e unha parte moi importante do baile. Puntos para Reboliños. Dar Reboliños de un 9. Dominio. Moi ben. Bueno. Entón, agora, como sigue o concurso esas ton puntuados? Vamos sumar todos os puntos que obtiveron os xurados. En primeiro lugar, os amigos de Ponte Caldelas, que son as foliadas en Ponte Caldelas. Aí os teñen 24 para a foliada de Ponte Caldelas e os Reboliños do Miño 28. Bueno, estes son os puntos. Non quere decir con isto que un gañe e outro perda. A semana que ven van vir outras dúas parellas. E esas dúas parellas terán puntos de pode ser por riba dos 28 ou pode ser por baixo. E na segunda fase van pesar os que estén mellor clasificados, que teñan mellores notas, de acordo? Xa iremos informando sobre a marcha. Ao que sí queremos decir unha cousa. Todos, queremos animar aí. Aquí hai un premio, Sí, o primeiro premio é de 3.000 euros. Tres, ole! 3.500. Repite, por favor. O primeiro premio do Vai de Baile é de 3.000 euros. 3.000 euros, a parella ganadora. Parella ganadora, 3.000. E o segundo... É o segundo premio é de 1.500. Perfecto. E está aberto o prazo de participación. Por tanto, os que queiran participar, que nos escriban ese enderezo, non? Inda podedes anotarvos, que estaremos encantados de recibirvos. Aí escribides a luar@crtv.gal. Perfecto. E xa, bueno, pues, pa diante, que queremos aquí moitas parellas. A bailar, a vida. Que viva o Vai de Baile. Pilleivos. ¡Ey!